Hola, son Lara Calo, do Club de Ciencias do IESP Acachada. No nos acole, levamos 3 anos traballando nuns proxectos de bioconstrución para o que creamos un módulo bioclimático dentro da parcela do noso instituto. Trátase dun bloque feito con diferentes técnicas constructivas propias da bioconstrución, como bloques de adoble, encofrados de palla e barro, cimentación con bloques de termoarxila, chan con cal e concha de mexillón, cuberta vexetal aillada con EPDM e encofrados de cal. Cada ano medimos a temperatura e humidade da casiña e comprobamos que presenta mellores condicións que no propio instituto, mesmo sen calefacción. Vou vos ensinar como facer este módulo. Bueno, vou vos ensinar as bases de como usar Tinkercad para que poidades facer este e moitos máis deseños. E despois vou vos ensinar a miña casiña dos mallos. Vale, o primeiro que habería que facer é rexistrarse usando o teu correo e unha contrasinal. Dálle a crear un deseño. Esperas a que cargue. E verías así. Aparece un nombre random e dálle e cámbialo polo que ti queiras. Eu no meu caso puxen tutorial porque creíno para, bueno, para explicar o funcionamento. E hai moitas figuras. Estas son as básicas, cubos, conos, figuras xeométricas. Tamén hai números e letras, tanto alfabeto e números dun a un 9, bueno, do 0 ao 9. Pero tamén hai texto que se pode escribir o que ti queiras. Tamén hai caracteres e hai moitísimo, en plan, eso é mirar os que hai. Pero todas se poden editar, da igual o que sexa. Para poñer algunha no teu plano, tens que clicar co botón esquerdo e arrastrar ata onde ti queiras. Para velo de distintas vistas, tens que dar a botón dereito e arrastrar. Tamén podes velo desde facelo desde o cubo que está arriba á esquerda, pero é máis limitado. Para facer zoom, úsase a roda, que é moi útil para algo que xa explicarei máis tarde. Para seleccionar unha figura, solamente tens que clicar encima dela e para borrala tens que clicar e darlle a suprimir ou a Enter ou a papeleira que está arriba á esquerda no menú. Vale, na figura hai 4 puntos negros que son para aumentar ou reducir a onde mira o punto. Tamén hai 4 puntos brancos que serve para aumentar ou reducir tanto o largo como o ancho ou as dúas á vez bueno, de onde cadre. Despois, na parte superior tamén hai un cono que serve para elevar a figura do chan. Diche a cantos de milímetros está do, bueno, do chan. Tamén hai tres frechas que serven para rotar a figura sobre os seus tres eixes, que hai dúas rodas por cada eixe. Unha que vai de 25 a 25, que é a interior, e unha na exterior, que serve para xiros máis precisos. Algo que é moi útil para facer detalles ou figuras moi pequenas é o axuste de, bueno, o que estou tocando agora, que serve para, porque normalmente aparece che de 1 milímetro nun milímetro, pero se queres ir de 0,5 milímetros ou 0,1 milímetros, se un detalle moi pequeno, pois pues serve para eso. E isto tamén serve o que dixen antes, o zoom, porque é máis manexable. Da outra maneira é moi difícil acertar en medidas tan pequenas.
para xuntar dúas figuras tes que poñelas donde che conveña e seleccionar todo como se fora un texto normal e darlle a agrupar, que está arriba á dereita no menú. E formaríase unha figura sola. E deseleccionas e volves a seleccionar e podela mover como se fora unha, bueno, unha figura sola. E para separalas tens que volver a seleccionar e dalle a desagrupar, que está ao lado de agrupar. Tens que dar, tens que clicar en outro lado e volver a seleccionar a figura para que podas mover solo unha. Cando seleccionas unha figura aparece este menú. A parte de abaixo, non, al menos para min, non é moi óptima, pero podes cambiar de cor ou poñela oca, que serve sobre todo, bueno, sobre todo no, basicamente só serve para como que fixemos antes, que modificar unha figura poñéndolle máis materia, pois esta é para quitarlle. Pola onde che convén. Eu aquí vou facer como que o cilindro ten unha rendija. Coloco ben. E como antes, seleccionas todo e dáslle a agrupar. Vese como o cadrado que está oco ou a figura que está oca que ti queiras desaparece e lévase consigo a parte que estaba tocando co cilindro. Cando, vale, cando queres poñer unha figura sobre outra, tes que darlle ao plano de traballo, clicas e arrastras onde ti queiras para poder poñer unha figura sobre outra. Se non faz isto da outra maneira, só poderías poñela ao ras do chan ou elevado, pero solamente en esa vista. Así podes facelo con máis liberdade. Eu no meu caso vou facer que ten un burato atravesado o cilindro. En vez de levantalo do chan, enterralo. Oco, agrupar e xa está. Volvo a poñer o plano de traballo onde antes, para iso é o cadrado azul que está, para que non perdas a referencia. Ui. Aí está. Outra ferramenta moi útil é a regra, que serve xeralmente para medir as distancias dunha figura para outra, por se é algo que ten que ser esa medida, porque, bueno, ten medidas específicas de separación de figuras. Pero eu principalmente uso para, porque así permíteche ver todas as medidas da túa figura. Da outra maneira terías que ir unha por unha. A parte, tamén deixache editar, rotar, deixache todo. Cando seleccionas o número da medida, podes cambiarlo e cambia. É moi cómodo porque facelo milímetro por milímetro ou 0,1 milímetros é moi complicado. Así é moi, moi sencillo. Cando queres borrar a regla, dalle a X. Cando xa acabaste esa figura, non queres modificala máis ou tes medo que se borre ou a modificar algo, tes de quedar ao candadiño que aparece no menú e xa non te deixa editala máis. Podes seguir editando o resto de figuras, pero xa non te deixa tocala máis. E xa estaría. Agora vou vos ensinar a miña casiña dos mallos que fixen para un traballo de tecnoloxía. A ver se carga. Vale, a miña casiña ten como base un cubo coas medidas e escalas da casiña orixinal e cos detalles que ten basicamente as columnas das esquinas, bueno, das aristas, as ventás onde se pode ver o interior das paredes, a porta e os ventanais, que basicamente son cubos postos sobre a
sobre a estrutura feitos cunha forma distinta, pero seguindo as medidas que ten a casa en realidade. Como tellado puxen unha cuña para, porque era o máis parecido ao tellado da casa. Como vedes, usei a figura que che permite poñer texto.